para este formato, un formato distendido, un formato que precisamente chamase os almorzos do Gran Hotel Los Abetos, e xusto están agora mesmo o equipo, parte do equipo do Gran Hotel Los Abetos, o verán a xente que siga esta entrevista en formato streaming, nas redes sociais de Radio Líder e tamén a nosa canle de YouTube, pois dándonos o almorzo, cousa que lle agradecemos. Por que nos achegamos ata aquí? Pois para ter unha conversa ampla, distendida. Agora yo preguntarei a nosa convidada, pero afortunadamente neste medio de comunicación que le hacía hai 25 anos en Galicia, pois temos todo o tempo do mundo para abordar pois as máximas cuestións coa xente que se interesa por mellorar a nosa calidade de vida. Dende a oposición, dende o goberno, dende as súas ideas políticas. Estivemos con Pedro Blanco, o delegado do goberno, e a segunda convidada é unha muller que naceu en Sarria, somos máis ou menos da mesma quinta, temos a mesma idade, ela naceu no ano 77, chamase Ana Belén Pontón Mondelo, Ana Pontón, é licenciada en Ciencias Políticas da Administración pola nosa Universidade de Santiago de Compostela. Moi noviña, con apenas 16 anos, comezou a militar en Galiza Nova, onde tivo distintos postos de responsabilidade, penso que todos, dende a afiliación ata cargos de responsabilidade. É deputado no Parlamento de Galicia no ano 2004, avanzada, e chegando ao ano 2016, pois xa foi nomeada como portavoz do Bloque Nacionalista Galego, do BNG. E principal candidata tamén ás eleccións á Xunta, das eleccións ao Parlamento. Foi a primeira muller en liderar este partido político, o Bloque Nacionalista Galego. Nas eleccións de xullo de 2020 obtivo os mellores resultados da historia do BNG. 19 deputados, deputadas, facendo sorpaso o mesmo PSDG-PSOE, pasando a ser a líder da oposición, primeiro con Alberto Núñez Feijóo e agora con Alfonso Rueda. Vai ser a convidada, voulle dar os bons días e agradecerlle que se preste a estar aquí con nós neste formato multimedia. Ana Pontón, bons días, benvida. Bueno, pois moitísimas grazas, é un placer estar aquí, tamén que nos entrevistedes neste espacio, bueno, creo que tamén pois nese sentido unha honra para min e tamén unha honra para o BNG, que como ben sabes, pois neste momento sigue liderando a oposición, non con 19, sino con 25. Efectivamente, aumentando a cifra. Deputados e deputadas, consolidando ese papel como segunda forza política e actuando realmente como un goberno alternativo frente a unha Xunta de Galiza que claramente está estancada, que non ten ningún proxecto de futuro para este país. E eu creo que os galegos e galegas merecemos máis, que merecemos un goberno con máis ambición de país, que lle dé solucións aos problemas, e aí tamén está, creo que a nosa forma de facer política, que en certa maneira eu creo que o apoio que levamos recibido nestes últimos anos o que está premiando é unha forza política, primeiro que ten a súa cabeza e o seu corazón en Galiza e segundo que está falando dos problemas que ten a cidadanía e sobre todo poñendo sobre a mesa alternativas de que faríamos se estivéramos no goberno. Na nosa patria, na nosa Galicia, con dous picheleiros, un Arzuán e unha de Sarria. Polo tanto, pois vou presentar tamén a outra parte imprescindible deste formato radiofónico, onde eu teño un segundo plano. O primeiro plano o van ter tanto a nosa convidada como os xornalistas que hoxe nos acompañan. Ela é compañeira, foi compañeira na extinta Radio Obradoiro, onde tanto ela como eu, moitos outros fomos dando os primeiros pasos no mundo da comunicación, no xornalismo, e, bueno, pasou por diferentes postos e diferentes programas, tanto na canle pública, na TVG, como tamén en Mediaset, e agora recentemente en Antena 3, na delegación de Galicia. Carmen Chao, moi bons días, benvida. Moi bo día, moitísimas gracias por convidarme. Pois mira, iba a darche as gracias eu por participar. Non, o prazer é meu. Tamén se suma un compañeiro que arrancaba a primeira hora da mañá o Matinal Líder, pasaba o testigo a Manolo Casal e xa está aquí con nós, diferentes postos de responsabilidade, xefe de prensa de institucións, de partidos políticos, de empresas privadas, tamén compañeiro del Correo Gallego de Faro de Vigo no seu tempo, e a día de hoxe a voz que escoitan entre as 8 e as 10 da mañá
en Radio Líder para todo o país. Antonio Lodeiro, compañeiro, moi boas. Que tal, Álvaro? Bo día. Segundo programa destes almorzos que temos no Gran Hotel Los Abetos. Hai que dar as grazas, evidentemente, a Manuela, a directora do Gran Hotel Los Abetos e a todo o equipo por deixarnos facer radio, montar todo o set aquí neste hall, neste hotel maravilloso, que, por certo, no mes de novembro vai ter xornadas do cocido. Estamos en tempo e hai que dicilo. E tamén agradecer a aquelas empresas que sabemos que van a ser máis nun futuro, pero que queren arroupar este formato, pois eso, que dá tempo a falar ás veces as prisas que temos nos medios de comunicación. Temos por diante unha hora pasada, se cadra, para falar de temas que moitos deles teñen impacto directo na vida das persoas, nos cidadáns de Galicia. Seguros e Memaroñas, Gran Hotel Los Abetos, Grúas Estación, Iconología Logística e Ángel Mar Cetaria, graciñas de verdade por facer posible este formato. E imos a comenzar xa. Hai unha serie de preguntas que supoño estarán sí ou sí para lanzar a Ana Pontón, que vai a responder a todas elas, entendo. Non sei que vai comenzar, Carmen Chao, que te vexo aí xa preparada, casi. Sí, xa está pactado. Pois venga. Ana, a actualidade manda. Que facemos con... vamos a comenzar, comentámoslo Antonio Maiseu, coa actualidade nacional. Que facemos con Junts? Cal é a opinión do Bloque Nacionalista Galego despois desta nova manobra de Puigdemont? Bueno, evidentemente a política estatal está nun momento de moita incerteza, onde levamos, non diría nesta legislatura, levamos xa moitos anos vendo pois como hai moita incertidume a respecto de como pode desenvolverse o futuro. Eu vexo todo este panorama nese sentido con moita tranquilidade, non? Creo que pois o que se acaba de producir é un movimento que ten unha forza política, que terá as súas razóns, pero evidentemente creo que o escenario no que estamos a mellor tampouco é tan diferente que o do domingo pasado, porque é certo que Junts non tiña un acordo de legislatura, sino que tiña un acordo de investidura e, por o tanto, quizás o que está é redoblando a súa estrategia negociadora. Creo que é un pouco unha sensación que tamén podemos ter. En todo caso, a mí non me preocupa o que faga Junts, a mí o que me preocupa e o que me ocupa é o papel que podemos desenvolver como BNG. Eu creo que nesta legislatura, igual que na anterior, o que se está vendo é a utilidade que ten para Galiza ter unha forza que teña os seus centros de decisión aquí e que sexa capaz de impulsar a xenda galega no Estado, porque o problema que nos temos é como na política estatal, cando goberna a dereita, non? O Partido Socialista critica o que non fan, pero cando gobernan eles asumen exactamente o mesmo rol que tiña o Partido Popular cando falamos dos asuntos de Galiza. Non quero decir que sexan forzas homologables, pero sí, no que se refire á relación con Galiza, o que vemos é como a discriminación con este país pois é unha constante nas forzas estatais. Que pode modificar eso? Pois que Galiza teña máis peso a través da representación do BNG. Eu creo que nestas últimas dúas legislaturas o acordo de investidura que o BNG conseguiu asinar co Partido Socialista moveu cousas no noso país. Evidentemente non vamos con un deputado a arranxar todos os problemas que teñen os galegos e galegas, pero conseguimos que haxa descontos históricos nas peaxes da AP9 e da AP53, que se fale de temas tan importantes como a regeneración das nosas rías, que por exemplo se avanzara no caso da regeneración da ría do Burgo, que levaba tantos e tantos anos paralizado, ou estamos impulsando a modernización do ferrocarril, que é unha cuestión clave para o futuro, con melloras non pactadas nesos acordos de investidura na liña interior que une Coruña con Ourense pasando por Lugo e poñendo sobre a mesa un aspecto que eu creo que é fundamental para o futuro de Galiza e que teñamos cercanías neste país, porque somos a única comunidade que non ten servizo de cercanías. E nun momento en que se nos está falando da descarbonización da economía, esta é unha cuestión fundamental. Evidentemente, pois nos vamos a seguir empuxando, non, para que nesta legislatura os asuntos que están pactados se cumpla e poñer novas exixencias sobre a mesa, porque hai moitos aspectos e moitas inversións que o Estado ten que facer no noso país e vamos a seguir aí peleando para que a votos galegos e galegas se faga respetar. Dentro de esa, colaboración, non sei como chamarlo exactamente, digamos, a relación que poden vostedes ter co Partido Socialista a nivel estatal,
bueno, co goberno de Pedro Sánchez, por decirlo de alguna forma. Califíqueme un pouco a sensación que ten de negociar con eles, pero tamén se non lle produce unha certa incomodidade. En fin, hai asuntos judiciais que resolver, pero tamén esa especie de aureola de escándalos que polo menos desde o punto de vista ético e estético parece que non teñen digamos, un gran valor. Bueno, eu, primeiro, nós sempre o dixemos, nós non estamos en Madrid apoiando a Sánchez, nós estamos en Galiza, nós estamos en Madrid para defender os intereses de Galiza e, de feito, nós temos un acordo de investidura e somos moi críticos e moi críticas con moitas das actuacións que ten o goberno. Pues acaba de parecernos absolutamente impresentable as enmendas que presenta o Partido Socialista en relación coa transferencia da AP9, que non entendo por que a Euskadi ou a Cataluña se lle transfiren sin ningún problema autoestradas similares e en Galiza parece que isto é subir o Everest. Desde logo, nos parece unha posición que non é asumible, que é, desde logo, indefendible e que demostra o que decía antes, como as forzas estatais sempre discriminan ao noso país. E este quizáis un exemplo de manual, porque fíxate que cando gobernaba o PP, coa transferencia da AP9 xa non é que valeiraran de contido a lei, é que directamente impedían que se puidera debatir esa lei no Congreso. E tuvo que vir o Tribunal Constitucional a levantar o veto ao debate, que foi o que fixeron naquel momento Rajoy na presidencia da Xunta e na presidencia do Goberno Central e Ana Pastor na presidencia do Congreso. E agora que está facendo o Partido Socialista? Pois vetándoa doutra maneira. Entón, nos que necesitamos ter máis forza a Madrid para poder defender a transferencia da AP9 ou acabar con unhas peaxes que son unha auténtica estafa aos galegos e as galegas e que xa non é que o diga o BNG, é que temos unha sentenza das institucións europeas que din que iso é ilegal. O sea, que a ampliación que fixo, por certo, Aznar, que hai que recordarlo tamén os galegos e as galegas, non só era unha estafa aos galegos e as galegas, sino que tamén é unha ilegalidade. E, por tanto, nós traballamos aí. A respecto da corrupción, o BNG é moi claro. Nós decimos tolerancia cero coa corrupción. E, evidentemente, hai temas que terán que diluir, non? Teremos que ver a nivel judicial cales son as responsabilidades e as imputacións, porque é certo que non é o mesmo, non, que haxa un problema pois, de financiación irregular de un partido a que haxa membros de un partido que, utilizando a súa responsabilidade, pois, están cometendo actos que, desde logo, son deplorables, porque eu sempre digo, a estafa máis grande é roubar do público, porque o público é o de todos e todas. Cando metes a man nos cartos públicos, estás metendo a man na carteira de toda a cidadanía. E eu, desde logo, creo que con eso non podemos ter ningún tipo de tolerancia. Pero é certo que, desgraciadamente, isto vemos como é un mal endémico das forzas estatais, porque, igual que decimos que se vaya hasta o fondo na corrupción e que se investigue e que caia quen teña que caer nos casos que ahora mismo están judicializados, tamén vemos como esa corrupción salpica o Partido Popular, non? Un Partido Popular que está condenado precisamente por corrupción, ou, pois, estes días estamos vendo como esas ramificacións tamén chegan a Galiza, pois, no caso de todas as declaracións que está facendo Pablo Crespo, onde sinala como o Partido Popular en Galiza iba ás eleccións financiado con cartos EB e, polo tanto, iba dopado ás eleccións ou tamén se entregaban sobresoldos en B a dirixentes do Partido Popular Galego. Por tanto, como comprenderás, nós nin avalamos unha corrupción nin outra. O que decimos é con moito orgullo que o BNG é unha forza política diferente e que en 40 anos de historia non temos ni un só condenado por corrupción porque entendemos a política dunha maneira diferente. Transferencia da AP9, rede de cercanías. Imagino que esas serán condicións irrenunciables para un novo acordo de investidura, pero cales serían as novas, esa redoblar, esa negociación que é o que parece que está facendo Junts no caso de que o BNG pois tivese que volver a sentarse co Partido Socialista porque hai unha convocatoria electoral, porque nunca se sabe. Diría que esa non me iría tan longe. Non temos agora un debate sobre a mesa onde eu creo que o Goberno vai a iniciar todo o proceso para a negociación dos orzamentos. Penso que debería de facelo e que, desde logo, a nosa disposición é negociar sempre cando Galiza conte.
Polo tanto, a nosa liña vermella nesa negociación dos orzamentos é que asuntos que lle interesan aos galegos e galegas estén ben presentes e que haxa inversións, desde logo, que non sexan discriminatorias, que avancen nese acordo de investidura, pero tamén, evidentemente, vamos a poñer toda unha serie de elementos sobre a mesa que, como comprenderás, cando se abre unha negociación, creo que a veces a discreción é importante para que as cousas cheguen a bo termo, non se trata tanto de decir, vamos a decir públicamente, bueno, pues, unhas grandes liñas, sino vamos a negociar con responsabilidade, porque eu sí que creo que é importante que poda haber orzamentos, pero vamos a facelo sempre subindo o listón dos intereses dos galegos e das galegas, porque nós estamos en Madrid para defender os intereses deste país e nos, pues, nesa liña pues, tamén actuamos cas máis libres e sempre coa cabeza pensando no noso país en Galiza. Bueno, os orzamentos estatais, en fin, non daría eu moito por... Teño as miñas dúbidas, francamente, sobre todo despois do que está pasando. Bueno, veremos o que pasa, porque, insisto, eu penso que nos vimos nos últimos anos é que na política estatal a veces hai cousas que parecían imposible que están pasando e que pasan con absoluta normalidade. Entón, para nós, desde logo, o horizonte que poda haber esa negociación dos orzamentos, vamos a ver que o que decide o goberno. Hai rumores, estos últimos días hai rumores sobre o A ver, o que nos asunto. quen ten que presentalo é o goberno, non? Porque se eso sí que é un ámbito onde o Parlamento non pode presentar os orzamentos. Está falando... Quen ten que presentalo é o goberno. Nós, desde logo, temos a disposición sempre de poñer os intereses de Galiza por diante. E estamos demostrando que con un deputado e unha senadora somos capaces de beneficiar máis os galegos e as galegas que o resto das forzas estatais, que os seus deputados traballan para Pedro Sánchez ou para Feijóo, pero que non lles importa ao final que é o que pasa con Galiza. Eu estes días escoitaba a Rueda decir que el non podía negociar como presidente de Euskadi. Bueno, se aquí hai deputados e deputadas galegas en Madrid, como que non pode negociar? O problema é que non quere porque está subordinado á estrategia de Rueda. E tanto é así que fai algo que a mí me parece que é dunha deslealdade a Galiza nunca vista, porque un dos puntos do acordo de investidura era garantizar que os galegos e galegas íamos ter igualdade no trato da quita da débeda. E conseguimos que o Estado nos poña sobre a mesa unha quita da débeda de 4.000 millóns de euros, un tercio da débeda que teñen os galegos e as galegas. E o señor Rueda, que antes defendía esa quita da débeda, que o votou no Parlamento galego, en canto Feijóo lle dixo que non se podía aceptar a quita da débeda, ven a decirnos que é un mal negocio. E pregúntome, pero que persoa con 2 dedos de frente pode decir non a que che reduzan 4.000 millóns de euros, por certo, da débeda que xerou o Partido Popular durante os anos de crise, mentre nos recortaba en sanidade e en educación. Polo tanto, eu o que creo é que neste contexto o que colle máis valor é a relevancia que teñamos unha forza coas mans libres para defender os intereses dos galegos e das galegas e eu, nese sentido, creo que nós estamos facendo o noso traballo coa cabeza moi alta e vamos a seguir sendo non só a voz dos galegos e galegas e a voz de moitas causas xustas, sino tamén unha forza política que diga Galiza existe e Galiza ten que facerse respetar. Está claro que a trayectoria do Bloque Nacionalista Galego vai medrando, son os datos e a estatística, pero que lle falta ao Bloque Nacionalista Galego para poder representar a unha ampla maioría de galegos, para convencer a eses galegos de que son un partido que os acompaña tal e como di vostede? Pois mira, eu digo sempre que en política hai que ter moita modestia, non? Porque me parece que se na vida é importante, na política co que está pasando tamén. Pero ao mesmo tempo tamén creo que nos nestos últimos 10 anos demostramos que o BNG é unha forza que non só ten vocación hexemónica, sino que está chegando a sectores moi amplos que en moitas ocasións nos decían que eran imposible, non? Tú pensa que nas últimas eleccións casi 500.000 de galegos e galegas colleron a papeleta do BNG. Unha de cada 3 persoas que foron a votar optaron pola papeleta do Bloque. E iso quere decir, eu creo que, primeiro, que somos unha organización que representa ben o sentir dos galegos e das galegas, que estamos traballando para precisamente chegar cada vez a sectores máis amplos e o que nos están dicindo as enquisas, que eu sempre sou moi escéptica cas enquisas, cos resultados concretos que nos dan, pero sí que vexo as tendencias que se están producindo e que en Galiza o BNG sigue subindo
e o Partido Popular o que está en un ciclo de descenso. E quizáis tamén por eso vemos a un PP tan nervioso co Bloque, non? Que eu, bueno, invítote a que veñas un día a sesións de control e vexas o nivel de ataque, pero non de debate, o sea, de ataque personal, non? E de, casi diría, de obsesión que ten o Partido Popular co BNG. Eu creo que nós o que temos que seguir é ca folla de ruta que temos marcada. Somos unha organización que ten as ideas moi claras, vamos a seguir cun proxecto para a maioría e co obxectivo de que nas próximas eleccións teñamos por primeira vez un goberno en Galiza dirixido polo BNG que cambie un pouco o rumbo das cousas que están pasando aquí, ¿no? Que recuperemos a sanidade, que apostemos polos servizos públicos de calidade, que non vexamos casos como que acabamos de ver en Amoeiro, non? Que se chabren as carnes, como é posible de que teñamos no noso país centros onde temos persoas maiores desnutridas e que a Xunta de Galiza estivera ali 15 días antes con unha inspección e non fixera absolutamente nada e logo pois vai a inspección de traballo da Guardia Civil e haxa que pechar ese centro, o sea, que está pasando, ou onde poñamos tamén sobre a mesa alternativas para darlle solucións reais aos problemas que teñen os galegos e as galegas, non? A vivenda, poñer enerxía ao servizo do noso país, ter un financiamento xusto. Creo que o que estamos vendo é como cando nos lle explicamos aos galegos e as galegas que é o que defendemos, non? E cales son as alternativas, cada vez máis xente está mirando para nós e vamos a seguir nesa dirección. O crecemento electoral do Bloque Nacionalista Galego, polo menos a min dá a sensación de momento, a base é sustraer votos, sustraer no mellor sentido da palabra, por suposto, do Partido Socialista, polo menos até agora. E probablemente unha parte do nerviosismo do Partido Popular con respecto á súa baixada xa que probablemente Vox este a punto de entrar no Parlamento de eso é o que indican as enquisas, están aí por lo menos... Non sei se vemos as mesmas enquisas. No, xa, bueno, pero e a pregunta vai teño a sensación, obviamente é unha opinión personal, teño a sensación de que o Bloque Nacionalista Galego necesita un novo caladeiro de votos que ten que ir moito pois xa pasando casi ao centro-esquerda, ese é o meu plantexamento, vostede me dirá. Bueno, e entón, nesa posible ampliación hai algunhas propostas a veces máis radicais do Bloque que ao mellor non sei eu si era como se lle faltara un pouco máis de templanza e moderación en algúns momentos políticamente para ampliar a base electoral. Bueno, eu primeiro, sempre digo unha cousa, os votos non son das organizacións políticas, os votos son das persoas. E se algo estamos vendo, polo menos na dinámica política que se dá en Galiza, é que a xente cambia moito que vota. En función dos procesos, en función dos momentos, en función das circunstancias. Fíxate, eu levo, desde que son portavoz nacional do BNG, escoitando que o Bloque está a tocar a teito, non? En 2020 tocáramos teito, xa non podíamos medrar máis. Agora, en 2024 tamén nos tocamos teito, xa non poden medrar máis. E o que vexo é que o que seguimos é gañando apoio entre os galegos e as galegas, que en cada proceso electoral deciden a que forza política queren chegar, non? E, de feito, se tú te fixas nas últimas eleccións, o BNG moviliza moito voto que non viña do Partido Socialista, porque o Partido Socialista perdeu 50.000 votos e nos ganamos máis de 160.000. Polo tanto, esas teorías a mí pareceme que xa non explican a realidade da sociedade galega, onde o que estamos vendo é como hai un desgaste despois de 20 anos de goberno do Partido Popular que nos está demostrando que o seu proxecto é vender este país ás grandes empresas, deixándonos aquí, eu creo que un problema e unha hipoteca moi grande de futuro, non? Porque cales son os grandes proxectos de Rueda? Altri. Seguir convertindo Galiza nun gran eucaliptal en medio do cambio climático, contaminar o noso país, cando nós o que creemos é que Galiza ten todo para ser unha potencia noutros ámbitos, que hai que apostar na ciencia, na investigación, no coñecemento, en poñer en valor os nosos sectores productivos precisamente a través da innovación e xenerando novas oportunidades. E claro, eu o que vexo é que quizáis hai certos esquemas
que non funcionan para explicar o que está pasando, porque digo, o bloque é o bloque, pero o bloque ten unha alternativa para a xente deste país. E nos que estamos dicindo que a enerxía hai que poñela ao servizo da sociedade, non das eléctricas, por eso defendemos unha tarifa eléctrica galega, porque o que non pode ser é que teñamos o noso país non cheos de muiños de vento, que nos queiran poñer muiños de vento no litoral, que nos queiran que teñamos xa os ríos cheos de encoros, e que aquí non teñamos ningún beneficio desa enerxía, porque eso ten que ser un activo, primeiro, para que a xente teña mellores condicións de vida, e segundo, ten que ser un activo para a propia industrialización de Galiza, porque cunha tarifa máis baixa, eso digo que ten un efecto de atracción de empresas superior a todas as rebaixas fiscais que nos anuncian todos os anos e que para o único que valen é para beneficiar os máis ricos. Entonces, eu creo que este tipo de cuestións son as que lle están chegando a un público moi amplo que ve que en Galiza se necesita un cambio e que a única alternativa real de goberno é o BNG e que, ademais, isto é un cambio real, o sea, non é unha alternancia para que non todo cambie nada siga igual, non. O sea, nós queremos, evidentemente, mover moitas políticas que van en contra dos intereses dos galegos e das galegas. E eu creo que hoxe na sociedade galega isto vese como horizonte de esperanza necesario. Xa prácticamente, compañeros, consumimos a primeira media hora, polo tanto xa vedes que o tempo pasa rápido, que os temas son importantes, empezamos por temas estatais, penso que vamos ampliando a lupa así a temas quizáis que nos van a chegar máis ás entrañas do noso país. Bueno, simplemente por situarvos no tempo, primeira media hora prácticamente que consumimos. Antonio, non sei se tiñas ti a palabra. Non coincido, non, solamente decirlle a Ana que coincido totalmente en que a defensa sen ambaxes e sen irrenunciable dos intereses de Galicia é realmente o punto absolutamente forte do BNG, eso ninguén o pon en dúbida, non? Estaba... Sí, pero creo que eso conecta con moitísima xente neste país. Foi unha boa explicación, sen dúbida. Falaremos de Altri, que tamén nos gustaría falar Sí. tamén sobre o modelo eólico que sí, co que sí estaría de acordo o Bloque Nacionalista Galego, pero antes gustaríame incidir nun apunte que fixo Antonio, que pareceme moi interesante, que é a introducción de Vox no Parlamento Galego, non? Non sabemos ata que punto pode ser ou non, pero non sei se que fan moito ruido, pero o que está claro é que están na axenda diaria, a ultradereita está na axenda diaria. Que lle parece que agora esteamos falando destes temas, sobre todo entre a xuventude, que volvan a aparecer pois manifestacións, como vemos, fronte a centros de menores de acollida, por exemplo, en Galicia? Bueno, primeiro, sobre Vox. Vox en Galiza non existe. Ten 0 representantes neste momento. E isto non pasa en ningunha outra parte do Estado. E eu penso que nunha parte moi importante é porque ese tipo de discursos non teñen cabida aquí, porque en Galiza hai un sentimento moi forte de identidade co país. E Vox, se algo representa, non, aparte de ser unha forza racista, machista, é que é unha forza antigalega, que lle molesta a nosa lingua, a nosa cultura, que quere que desapareza o noso autogoberno, e iso aquí non ten cabida. E, de feito, se nos analizamos a dinámica sociopolítica galega, vemos que está sendo moi diferente a do Estado, porque en Galiza a primeira forza entre a mocidade é o BNG. Polo tanto, creo que tamén o feito de que haxa unha alternativa diferente, que xenera un horizonte de esperanza moi importante para un colectivo moi grande, quizáis tamén explica que a dinámica política no noso país non sexa homologable o que está pasando no resto do Estado. E eu, para min, é un orgullo e estou convencida de que vai a seguir sendo así e que esa vai ser a dinámica. Cal é o problema? Que eu creo que neste momento en Galiza o que estamos vendo é como a etapa de Rueda está significando unha radicalización en certos aspectos do discurso do Partido Popular en Galiza que non pasaban, polo menos con esa mesma fasquía que na anterior, porque o que estamos vendo é que Rueda está representando eu creo que unha forma de goberno moi subordinada aos discursos que hai desde Madrid e a política que hai desde Madrid. E realmente, quen é responsable do ataque que se produciu contra o edificio no que iba a ir ese centro de acollida é a propia Xunta de Galiza, onde foi ali a conselleira a facer unha rolda de prensa, primeiro para decir onde iba a estar o centro e segundo para sinalar que iso iba a ser un gueto.
E iso é unha irresponsabilidade mayúscula porque que se están reproducindo os discursos racistas contra nenos e nenas que o único que necesitan, e adolescentes, que o único que necesitan é que lles demos unha oportunidade e que non se pode criminalizar desa maneira as persoas nin sinalalas como está facendo o goberno de Rueda, que insisto, quen dixo que iso iba a ser un gueto foi o goberno do Partido Popular. Quen sinalou ese espacio foi o goberno do Partido Popular dándolle alas a ese tipo de discurso. Eu creo que é unha tremenda irresponsabilidade que, en certa maneira, o que nos relata aquí é como temos neste momento ao Partido Popular máis ultra da historia. Que farías se tuveras competencias únicas sobre inmigración? Bueno, pois eu creo que a inmigración é un fenómeno que necesitamos na nosa sociedade. Non somos unha sociedade moi embellecida, que temos ademais ahora mismo un montón de sectores profesionais donde hai necesidade de xente para traballar. E o que está claro é que a dinámica demográfica que temos no noso país non temos capacidade para atender a todos esos sectores. Entón, eu creo que nós, además, que somos un pobo emigrante, sabemos o importante que haxa políticas de acollida. Eu o que creo que hai que cambiar o discurso e a visión que temos a respecto do que significa a inmigración, porque é evidente que necesitamos que veñan persoas a traballar no noso país, que nós temos que ser unha terra de acollida e que ademais xa temos moitos exemplos en Galiza de como eso funciona sin absolutamente ningún tipo de problema. Eu digo, visitar Burela eu creo que é un exemplo de integración, non? De unha comunidade moi importante que leva moitos anos entre nós con total normalidade. Eu o que creo é que o que hai que frear son esos discursos da extrema dereita que o que están alentando, creo que é o odio contra o diferente, cando justamente o que necesitamos é o contrario, non? Eu creo que reflexar que todos somos personas e evidentemente pois que neste país temos que ser unha terra de acollida e acoller a todo o mundo, favorecer a integración e facelo desde valores que creo que nos dignifican como seres humanos. Un dos principais problemas, comentaba agora, que ten Galicia é o seu envellecemento. Que facemos con ese problema demográfico que nos depara? Bueno, eu sempre digo que podemos decir non é a demografía, é a economía. Primeiro, porque unha parte do problema demográfico que nós temos ten que ver con que neste país emigraron máis de 200.000 persoas menores de 35 anos nestos últimos anos de goberno do Partido Popular e, polo tanto, que non podemos permitir é que siga marchando a xente moza. E unha cuestión que é fundamental é que se active económicamente o noso país. E nós temos potencial para poder facelo, porque Galiza é unha terra rica. Temos mar, temos pesca, temos moito potencial no sector agrario, temos sectores económicos onde poderíamos dar un gran salto se cambiamos o modelo como é todo o que ten que ver coas enerxías renovables, ou temos no ámbito da ciencia e da innovación moitísimo potencial, pero hai que ter un plan para xerar futuro neste país, para que a xente nova non pense que a alternativa é coller as maletas e marchar. E eu creo que nese sentido esa é a primeira cuestión. A segunda, evidentemente, tamén é certo que hai que cambiar, eu creo que o modelo laboral. Somos unha sociedade na que traballamos moitísimas horas, non? A nivel de Estado, digo, a nivel de Europa, somos dos que máis horas traballamos, pero iso non significa unha maior productividade. Eu creo que ir a modelos que favorezan máis a conciliación é unha cuestión clave se realmente queremos que a xente teña fillos e fillas, porque ademais aquí o que estamos vendo é que como cada vez se retrasa máis, non, a idade na que eres nai ou na que eres pai, e nunha parte moi importante é por cuestións económicas, porque antes non teñen estabilidade ou non tes as condicións como para poder facelo. E unha terceira pata son as políticas de igualdade. Eu tamén creo que hai igualdade real ou moitas mulleres o que non están dispostas é a ter que levar todo o traballo da casa e todo o traballo que supón estar fora, non? E fan apostas absolutamente lexítimas polo seu desenvolvemento profesional. Entón, ou traballamos máis tamén nese ámbito, ou evidentemente, pois, creo que esa tendencia que se está dando en Galiza, que tamén é unha tendencia que se dá noutros países do noso entorno, pois non vai a ser fácil de reverter. Dentro dese proceso de construir unha vida, incorporarse á sociedade a nivel económico, fala usted de conciliación, productividade, o problema da vivenda parece que convertiuse
según todos os barómetros, no problema, vamos, fundamental. Sí, bueno, ahora mismo é o principal problema que está Exacto. sinalando todo o mundo e é normal. Digamos Porque que un par de medidas. mira, nos últimos anos incrementaronse o prezo dos alugueres en máis dun 50%. Os salarios non medraron nun 50%. Polo tanto, o que estamos vendo é como un dereito como é o acceso á vivenda se está convertindo nun luxo. E eu creo que non chegamos aquí por casualidade. Llevamos 16 anos cun goberno do Partido Popular que dinamitou a política social de vivenda, que non fixo vivenda pública e que, ademais, ahora mismo o único que fai é propaganda e boicotear as medidas que se poderían levar adiante. Estamos en Santiago de Compostela. Como é posible que o goberno galego vete a declaración de zonas tensionadas que por lo menos permitiría controlar os prezos dos alugueres, baixar os prezos dos alugueres neste momento? Claro, que o PP non está traballando a favor, está traballando en contra. Faino cando veta unha proposta como esta ou cando tamén mantén centos de vivendas turísticas ilegais no rexistro da Xunta que eu creo que se saíran de aí poderían destinarse en unha parte moi importante a vivenda en alugueiro e, por lo tanto, axudarían digamos, a baixar un pouco o prezo dos alugueres. A marxe desto, que creemos nós que hai que facer? Mira, hai unha cousa que estamos insistindo moito. Nós non decimos que non haxa que construir vivenda pública, pero iso sabemos que son procesos moi longos. Hai que expropiar, hai que facer plans, hai que construir. Todo eso estamos falando de políticas a 10 anos. O que se necesitaba neste momento, cando temos tanta vivenda baleira neste país, era que realmente houbera un plan para mobilizar vivenda baleira e que a Xunta de Galiza apostara dunha vez por todas por un programa de compra pública para poñer vivenda en alugueiros a prezos que a xente poida pagar. E que temos 90.000 vivendas baleiras só nas cidades. Como é que, ademais, vai haber recursos para esa finalidade nos próximos plans de vivenda? E nós o que decimos é que esa tiña que ser a prioridade, porque é máis rápido, é máis económico, estamos aproveitando o patrimonio que xa está construído e, ademais, é moito máis eficiente desde o punto de vista social, porque estamos poñendo a vivenda protegida en todos os puntos da cidade e, polo tanto, non estamos tampouco, de certa maneira, non creando como guetos, ¿no? Donde vive a xente que ten menos recursos. Creo que esta é unha medida que un goberno que tivera un compromiso coa vivenda estaría facendo neste momento, pero vemos como a Xunta de Galiza o que nos fai son anuncios que están nos titulares, quedan moi ben, pero a realidade é que hoxe é máis difícil acceder a unha vivenda que hai 2 anos, xa non che digo que hai 16. Por lo tanto, o que necesitamos neste momento son menos bluff, menos propaganda e máis políticas reais, xusto o que non está facendo o PP. O parecer a maioría dos pisos, ademais que se mercanse a tocateja. É dicir, temos a constancia de que se utilizan para especular. Sí. Que medidas se poden tomar para intentar evitalo nun mercado que é libre? Sí, o que pasa que, eu creo que aquí este apunte está moi ben, porque nos rompe unha lógica que operou moitos anos, ¿no? Que decían, para que a vivenda baixe hai que construir máis. En Galiza nunca houve tanta vivenda, sin embargo, o que estamos vendo é como nunca foi tan difícil acceder á vivenda. Entón, nós que decimos a vivenda é un dereito e, polo tanto, igual que se regulan outros aspectos, temos que entrar a regular certas cuestións que teñen que ver coa vivenda. Como se pode facer? Pois unha é a declaración de zonas tensionadas. A Xunta debería de estar facendo un estudo por vilas e cidades de en que zonas hai que facer esta declaración, porque a lei o permite facer. Sin embargo, o goberno galego, que non quere declarar zonas tensionadas, está boicoteando esta posibilidade e o que di é, se mo piden os concellos, fago. Cando moitísimos concellos non teñen nin capacidade para poder facelo. E logo vemos como, cando fan concellos como Santiago, o que fai é poñer paus nas rodas con excusas de mal pagador para botar abaixo esa declaración. E, ademais, isto é unha irresponsabilidade, porque as cidades e as zonas tensionadas van a ter máis recursos para facer vivenda pública. Polo tanto, o que está facendo o Partido Popular é impedindo que nos teñamos máis vivenda pública. E logo, se vamos a unha medida como a que nos propoñemos de un programa de compra de vivenda pública para aluguer, é unha forma de intervención no mercado. E o que estás facendo é pisos que están en desuso, poñelos ao servicio da xente que os necesita. E logo a Xunta tamén podería comprar
toda a vivenda pública que se está e protexida que se está vendendo, porque ten o dereito de tanteo e retracto, e iso podería formar unha bolsa para a vivenda pública. Entonces, o problema non é que non se poida, é que non se quere actuar, e temos a un goberno da Xunta que é parte do problema en vez de ser parte da solución. A conxelación de alquileres cree que funciona? É unha medida... Bueno, hai cidades onde se está Porque facendo... hai de resultados moi dispares en, Sí, en a Europa e en España, non? Sí, pero aí está demostrado, estáse vendo, por exemplo, en Barcelona, onde están baixando os prezos dos alugueres. Cal é o problema daqui? O problema daqui é que a Xunta fixo unha única declaración, que foi a de Coruña, pero non fixo un regulamento para que poda haber sancións en caso de incumprimento. Entón, na práctica, é unha forma, digamos, moi civilina, non? De deixar sin efecto as declaracións de zona tensionada. Declaro formalmente, pero non poño os mecanismos necesarios para que esa, digamos, que esa fórmula poda funcionar. En Coruña opta por esa fórmula, en Santiago xa vai de frente e di non vou a declarar esa zona tensionada con argumentos que sinceramente non se sosteñen e non teñen ningunha viabilidade. E nos decimos, é que temos o exemplo en Cataluña, porque o goberno catalán fixo un estudo de zonas tensionadas e fixo a Generalitat, porque é quen ten as competencias en materia de vivenda. Por lo tanto, isto era o que tiña que facer a Xunta de Galiza, e nos, de feito, vamos a presentar unha emenda nos orzamentos para que a Xunta teña recursos para facer esos estudos de zonas tensionadas e que se apliquen en todo o país, porque, como vos decía, eso non só vai a permitir regular e evitar que sigan incrementándose os prezos do aluguer, e que vai a facer que esas zonas tensionadas teñan máis recursos do plan de vivenda para facer vivenda pública, que poden chegar a ter axudas de até o 90%. Entonces, o que non pode ser é que a Xunta este boicoteando unha lei única e exclusivamente porque yo manda o Partido Popular desde Madrid, indo en contra dos intereses da xente que hoxe xa non é que a xente moza non poida alugar un piso, é que hai moitísimas familias que non poden alugar un piso. Estamos co tema da vivenda, simplemente para aqueles que se suman a Radio Líder agora mesmo, estamos falando coa líder da oposición aquí en Galicia, Ana Pontón, temos a Carmen Chao e Antonio Lodeiro que están formulando distintas preguntas, estábamos co tema da vivenda e seguimos ahondando, graciñas por conectar con Radio Líder e a todos aqueles que nos siguen vendo en streaming, tamén darlles as grazas por continuar. Non sei se quedou todo claro co tema da vivenda, un dos principais asuntos de preocupación. Totalmente. Ou se pasamos aos seguintes temas, compañeiros. Eu quería engadir unha cousa máis, que pasar outro tema tamén. Como decía, na miña casa éramos poucos e pariu a abuela. Temos un problema grave de vivenda e chegan os pisos turísticos. Intervén o turismo. Que provoca? Unha sensación tamén na sociedade de que estamos cansos, saturados, por exemplo, aquí en Santiago de Compostela, que non sei ata que punto é real ou non. Ata que punto eses pisos turísticos veñen a poñer a guinda, non, a ese problema de vivenda, se é real ou non esa masificación, ata que punto esa sensación da sociedade de cansada, de cansancio, de peregrinofobia, turismofobia, de chinchos, ten algo que ver coa realidade. Eu non creo que en Galiza xa turismofobia. O que penso é que iso é un eslogan que a veces utiliza o Partido Popular para que non querer debatir sobre o modelo de turismo, que creo que é un debate legítimo e necesario. Entón, o turismo ten que ter o seu espazo e tamén temos que ver a que modelo de turismo queremos ir, non? Si, por decirlo así, a un turismo low cost, a un turismo que deixe un menor impacto económico social e que xenere, digamos, outro tipo de feedbacks que tamén sexan positivos desde o punto de vista económico e social. Nos, desde logo, creemos que o turismo ten un espacio, pero o turismo hai que ordenalo, hai que facer unha aposta por un turismo de calidade, por un turismo cultural, non? Creemos que temos un país donde nese ámbito se poden facer moitas cousas. E é certo que unha parte moi importante das vivendas que estaban en aluguer están pasando ás vivendas de uso turístico. Iso é unha realidade constatable que ninguén con dous dedos de frente pode negar. E o grave é que a Xunta de Galiza non está intervindo, sino que o que está favorecendo son ilegalidades. En Galiza, no caso, por exemplo, de Santiago de Compostela, hai centos de vivendas ilegais que non cumplen a normativa para poder ser vivendas de uso turístico e que a Xunta de Galiza ten legalizadas no seu rexistro. E cando o Concello lle di todas estas vivendas non poden estar, a Xunta de Galiza mira para outro lado. Por lo tanto, o que está é agrandando o problema en vez de querer actuar. Nos que decimos, pois que habría que analizar cantas vivendas de uso turístico pode ter Galiza.
E, por o tanto, declarar cal é a relación, non, entre o número de vivendas para a vivenda e o número de vivendas turísticas e establecer un tope. Eso son cosas que non inventamos nós, o sea, que se están facendo noutras partes porque é unha cuestión de sentido común. A primeira preocupación que temos que ter é que a xente teña vivenda, para que viva aquí, para que poda facer os seus proxectos de vida. Vamos, é que é un problema gravísimo. Hai pouco estábamos reunidos con xente, por exemplo, na cidade da Coruña, e é que che contan casos que é o día a día de moitísima xente, o sea, que te separas e non podes deixar de convivir porque non atopas un piso. Persoas que na súa xubilación están pensando que teñen que abandonar a cidade na que viviron sempre porque xa non van poder apagar o aluguer co que lles están cobrando. Ou mozos e mozas, nais solteiras, que din que é imposible poder vivir. Teño que escoller entre pagar o aluguer ou darlle de comer aos meus fillos. É que isto non pode ser. Ata divorciados que teñen que vivir xuntos, sí. que non é un caso menor. No, que hai moitos, sí, e, bueno, en fin, que eu creo que isto está dicíndonos até que punto hai un problema no que os poderes públicos teñen que intervir, porque o que temos que buscar é o ben común. Entonces, o grave é que non se están utilizando os instrumentos que ten o público para actuar, porque se está primando a especulación sobre o dereito á vivenda. E eu creo que cando hai que escoller entre especulación e dereito á vivenda, o goberno debería ter claro que o primeiro é que a xente teña unha casa onde vivir. Non que uns poucos gañen moito a costa do sacrificio e do sufrimento dos demais. É que é un auténtico disparate o que está pasando e pode ir a peor se non se toman medidas. Eu creo que aí a Xunta, bueno, pues ten unha responsabilidade enorme porque está favorecendo esa burbulla que o único que fai é expulsar a miles de cidadáns de poder ter unha vivenda digna. E iso non o podemos permitir. É que está tendo, ademais, un impacto político, para o meu gusto, cada vez máis notable. Vamos a unha cuestións así máis económicas, máis financieras. 3 medidas que tomaría mañán se estuvera encabezando o goberno galego, económicas e financeiras. Bueno, para min unha cuestión fundamental sería apostar pola ciencia e pola innovación. Creo que nos temos que facer deso un piar de desenvolvemento no noso país. Galiza está cola innovación e nos o que quereríamos é situala a cabeza. Eu creo que nese ámbito hai moitas medidas que se deberían de tomar. Unha segunda cuestión que creo que é fundamental para nós é poñer en marcha unha transformación do IGAPE para que se constitúa nun Instituto Galego de Crédito como primer paso para ter unha banca pública, porque o que estamos vendo, sobre todo desde a desaparición das caixas, é que se agudiza un problema que temos en Galiza, non? E é que temos moito aforro, pero unha parte dese aforro non se está investindo no noso país, sino que está indo fora, e estamos en cifras récord que superan o PIB galego. Polo tanto, son moitos recursos que estamos perdendo como país e que creo que temos que poñer ao servizo do noso desenvolvemento económico. E para min hai unha medida, que xa falamos de antes dela, pero creo que é a medida con máis impacto que poderíamos poñer neste momento en Galiza, que é a reclamación dunha tarifa galega propia, unha tarifa máis barata para os cidadáns do noso país, pero tamén para as empresas, que nos permita que a enerxía se poña ao servizo da sociedade. Sería partidaria, perdón, máis na mesma liña que falou vostede, unha especie de entidade pública de crédito, un fondo soberano ou non temos... Porque é unha idea que moitos países europeos dun tamaño máis parecido ao noso que teñen, non? Nos, de feito, esta foi unha das propostas que puxemos sobre a mesa xa no debate dos orzamentos do ano pasado, que Galiza puxera en marcha un fondo soberano destinado a aqueles sectores, non, que teñen, nos que temos potencial de desenvolvemento económico ou sectores de, bueno, pues de máis risco de inversión, onde poderíamos facer apostas estratégicas como país e que nos permitira mobilizar unha parte moi importante de recursos. Euskadi fixo hai pouco, creo que Galiza tamén non debería de perder esa oportunidade. E reclamaría tamén a xestión das pensións e da seguridade social? Eso está no Estatuto de Galiza. Quero dicir que eu a veces vexo como hai debates, non, que a transferencia da xestión, vamos, das pensións e da seguridade social está no Estatuto vixente. O que chama a atención é que os que se din que son os defensores do Estatuto non queiran que se aplique, non? Fíxate que nós acabamos de levar ao Parlamento a transferencia das competencias en materia de salvamento marítimo. O PP votou en contra. Vamos a reclamar tamén a transferencia dos aeroportos, porque estamos vendo como a xestión centralizada é nefasta para Galiza.
Vamos a ver que vota o Partido Popular. E nos dixo que non están de acordo, non? Porque no fondo hai unha actitude que para min é moi negativa. Prefiro que o gobernen mal desde Madrid porque así eu critico, pero non me quero implicar en buscar solucións. E, ademais, no caso dos aeroportos, é que a maioría dos aeroportos de toda Europa non teñen unha xestión centralizada aos estados, son xestións descentralizadas, son entes autónomos, porque o problema que nos temos é que aquí a visión que hai do Estado é radial, e tamén é radial no caso dos aeroportos, onde o que prima é que todo pase por Madrid, alimentar o aeroporto de Barajas. E iso vai en contra dos nosos intereses. Eu creo que aí nos temos que ser moito máis ambiciosos nas cotas de autogoberno que queremos conseguir. Falaba vostede, evidentemente, de ciencia, investigación, que a estas alturas de século é terriblemente importante. Un análisis da educación galega. Pois mira, creo que nós temos elementos moi positivos no noso sistema educativo e aí, sobre todo, eu creo que unha masa moi importante de profesorado que está moi implicado co sistema educativo. Pero tamén é certo que estos anos de recortes afectaron dunha forma moi importante a calidade. Temos menos profesorado que hai 16 anos e creo que hai retos que non se están sendo capaces de impulsar. Creo que estamos nun momento onde estamos vendo, ademais, o malestar da comunidade educativa. Esta mesma semana hai 2 días de folga convocados, xa houve unha folga convocada hai pouco tempo, e creo que o que se está vendo é que o aguante dese sector tamén ten un límite e que hai un certo queime coa situación que hai. Por qué? Porque temos aulas moi saturadas, porque hai menos medios e porque hai un problema que é das cousas que me parece donde ou como sociedade temos sensibilidade ou non vamos a ser capaces de avanzar. E é que estamos vendo que hai cada vez máis necesidades educativas especiais e que esos nenos e nenas non teñen a atención que necesitan. Nós tuvemos que levar ao Parlamento cousas que eu creo que nunha sociedade civilizada nunca terían que debatirse. Como que un neno que ten unha discapacidade que non pode moverse ten un coidador e este ano lle digan que non, que só ten medio coidador. Porque ese neno non pode integrarse se non ten ese coidador. É que son cuestións que non podíamos nin ter que debatir, nin que levar ao Parlamento. Levamos esa cuestión ao Parlamento e, casualmente, ao cabo de 3 días, se solucionou o problema. Pero cantos nenos e nenas hai así que non sabemos? Porque só coñecemos os casos nos que se protesta. E en moitos, por certo, tampouco se lles dá solución. E creo que hai que apostar moito por unha educación que non deixa ninguén atrás, porque non podemos permitir que nenos e nenas que teñen dificultades non teñan a atención a que teñen dereito. Porque ou invertimos en educación ou vamos a quedar todos e todas atrás. Porque cada euro que estamos invertindo nesos nenos e nenas o que nos está garantizando é unha sociedade mellor no futuro, con máis formación, con máis capacidade, con máis valores, que creo que non se pode ver todo solo desde o punto de vista da rentabilidade económica, sino tamén que unha sociedade máis formada é unha sociedade moito máis forte. Compañeiros, quedan, poucos minutos para chegar ás 11. Vai durar menos que un pleno do Parlamento, Ana Pontón, esta entrevista, xa yo garantizo, pero eso, por ir intentando buscar e rebuscar entre tantos temas que seguramente tedes a ben falar con Ana Pontón, quedan moitísimos temas. Bueno, pero así temos unha excusa para volver outro día. É verdade, eso é verdade, facemos unha segunda volta con Ana Pontón, pero bueno, para ir buscando xa o final, o troito final, un par de temas, 3 máis como moito, que penso que van dar cabida no tempo que temos, compañeiros. Vamos alá. Cal cree, Ana, que é o estado de saúde da lingua galega? Eu creo que aí xa non é o que crea eu, é o que din os datos, e é que estamos nunha situación de emerxencia lingüística, sobre todo entre as xeracións máis novas, onde os últimos informes oficiais que se coñeceron o que nos di é que a lingua galega está nunha situación moi crítica. E aquí, eu sempre o digo, non chegamos por un fenómeno natural, isto é o resultado de 16 anos dunha política contra o galego do Partido Popular. Pensa que o actual presidente da Xunta se manifestou en contra da nosa lingua nunha manifestación infame de ganchete cos sectores máis rancios e de ultradereita do Estado español. Eu creo que nun momento como este o que se necesita é deixar atrás as políticas que están poñendo nunha esquina a nosa lingua.
E evidentemente hai moitos ámbitos nos que actuar, pero hai un que é clave que é o ensino, e non podemos seguir con un decreto da vergoña que o que está aí convertendo a lingua galega nunha lingua de segunda e que fai que os nenos e nenas que entran pola porta da escola falando galego saian sin falalo. Esta é, para nós, creo que unha cuestión clave, e xa non para o BNG, o sea, que nesto hai unanimidade na sociedade galega e creo que estaría moi ben que o Partido Popular derrogara ese decreto e que se abrira un debate real entre o conxunto da sociedade para poñer en marcha un novo decreto pois, que permita que o galego teña o lugar que lle corresponde, que os nenos e nenas do noso país dominen a nosa lingua. Porque, ademais, é que moitas veces falase de que isto é un problema de liberdade. Digo, como pode haber... Isto non é un problema de liberdade, é que hai moitos nenos e nenas que acaban a etapa educativa e que non coñecen o idioma. E se non o coñezan, non teñen a liberdade para poder falalo. Polo tanto, creo que esta é unha primeira cuestión, que ten que haber igualdade e que, desde logo, hai que deixar de poñer de trabas o desenvolvemento da nosa lingua como está facendo o goberno do Partido Popular. Sin embargo, sobre esa cuestión, voulle pedir medidas concretas, pero poñolle un exemplo, por exemplo, na miña familia, o meu fillo, por poñer un exemplo incluso, os rapaces da súa xeración, estudiaron galego profundamente, estudiaron en galego, prácticamente a metade das asignaturas, leeron en galego, estudiaron literatura galega, e cando saíron do colexio falaban perfectamente galego, pero non o volveron a usar. Pero mira, hoxe a situación que se está dando... E que Dígolle que isto é totalmente empírico, que lle estou dicindo. O que digo, eu tamén neste tema... O problema é que nunca volveron a usar o galego. Pero mira, eu neste momento que está pasando é unha situación moi diferente. Primeiro, o galego xa non ten... Vamos, eu creo que se fixéramos algo empírico, o galego nunca tivo 50% en ninguna etapa educativa, a pesar do que dixeran os decretos. Na realidade, eso nunca existiu. Pero é que hoxe, os estudos que está facendo a Real Academia e o Consello da Cultura, non o que diga o BNG, ou o que están facendo as universidades que traballan no ámbito sociolingüístico, o que nos din é que a lingua galega está nunha situación de marginalidade dentro dos propios centros educativos, que é menos até do que di o decreto, que menos dun tercio, e cunha situación que nunca se deu, e é que as materias científicas está prohibido que se dean en galego. Esa é a realidade que temos a día de hoxe. E o que nos están dicindo os estudos científicos é xa non que os nenos e nenas, que os seus pais e as súas nais os educan en galego, no proceso de escolarización perden a lingua. E iso é que non pode ser. E que unha parte moi importante do alumnado acaba a etapa educativa sin coñecer a lingua galega, que non é capaz de falar con fluidez. E iso sabemos que é moito máis que unha asignatura. Hai que facer un proceso para que esos nenos e nenas teñan ese coñecemento, por sentido común e porque ademais é o que di a lei. E iso non se está garantizando neste momento. E os informes que están facendo todos os, digamos, elementos, ou asociacións sociopedagóxicas, xente que este sindicatos de ámbito do ensino, as universidades galegas, o que están poñendo punto é necesitamos cambiar o decreto, necesitamos tamén unha maior socialización en galego en todos os ámbitos e reforzar o orgullo do propio, orgullo de ser de aquí, non? Pero cando hai unha política tan hostil contra o galego e un discurso tan hostil como que estivo mantendo o goberno do Partido Popular, iso ten consecuencias, evidentemente. Xa estamos vendo o final do programa, xa estamos vendo a bandera a cadros ali ao fondo, polo tanto, rectísima final, Daros un respiro, ainda quedan un par de Sei que hai cuestións. moitos temas, pero rectísima Ademais, final. moi importantes, porque igual que a Exacto. vivenda, unha das preocupacións agora, bueno, con todo o que está pasando cos cribados, creo que volve outra vez, sempre está a sanidade aí, non? Pero volve outra vez a ser de actualidade, e que 3 medidas urxentes sanitarias hai que tomar en Galicia. Bueno, a primeira é que necesitamos rescatar a atención primaria, porque foi quen máis sufriu durante estes anos os recortes do Partido Popular, e por eso nos propoñemos un plan de choque cunha dotación mínima de 200 millóns de euros para que teña os mismos recursos que antes da crise, que nos permita contratar o personal médico necesario, que os nenos e nenas deste país teñan pediatra,
ou que poñamos en marcha unha medida tan necesaria como que haxa unha cobertura para os problemas de saúde mental. Non? Creo que esta é unha necesidade cada vez maior e o que estamos vendo é como se hoxe tes un problema de saúde mental, se a túa conta bancaria pode soportalo, terás solucións. Como estés agardando pola sanidade pública, o único que vas a ter é unha caixa de tranquilizantes ou de pastillas para dormir e sabemos que eso non pode ser unha alternativa. Unha segunda cuestión que nos parece clave é acabar tamén coa precariedade que se está producindo no sector sanitario, porque sabemos que esa é unha parte do problema, que hai moitos profesionais que marchan polas condicións que se están impoñendo de deterioro cada vez maior no ámbito de atención primaria. Non? E para nós, pois, unha terceira cuestión sería pois, un plan de atención á saúde mental que non só inclúa a dotación de psicología clínica en primaria, sino que nos dote dos profesionais necesarios para poder enfrentar un problema de saúde pública cada vez moito maior. Eu creo que é evidente que a sanidade é un recurso fundamental, o sea, que é un dos grandes conquistas sociais e o que non podemos permitir é que se siga demolendo pouco a pouco e, sobre todo, que hai que reverter tamén as privatizacións, non? Porque, por exemplo, no caso dos cribados de Andalucía, aí vense as consecuencias dos recortes das privatizacións. Pero a min tamén me preocupa como con temas tan sensibles se pode facer propaganda sin que realmente se atendan as necesidades reais. E aquí en Galiza hai 3 anos que se anunciou que as mulleres entre 45 e 50 iban a estar nos cribados de prevención de cancro de mama e a día de hoxe non se chamou a ningunha muller. E creo que con un tema tan grave non se pode facer propaganda. Outra cuestión que a min pareceme tamén estratégica e moi importante aquí en Galicia é a despoboación do medio rural, que non hai, digamos, contingencia, non hai recambio, xeracións de recambio, o cual ameaza non somente o medio ambiente, sino o noso sector agropecuario, que é unha das bases casi de identidade da nosa cultura e economía, non? Como se pode fixar? Xa sei que son a longo plazo e tal, pero como se pode fixar poboación no rural? Pois apostando polo rural, pero apostando de verdade, non con vallas publicitarias que che din ven vivir o rural, pero logo cando vas vivir resulta que non tes médico de cabeceira, resulta que non tes servicios de internet, resulta que non hai coles para os nenos e as nenas e, polo tanto, o primeiro que hai que facer é unha política de apoio ou discriminación positiva, como se queira, para o medio rural, non? Hai que apoiar que haxa servizos que den calidade de vida ao medio rural, porque os estándares de hoxe non son os estándares de hai 50 anos. Entón, necesitamos que haxa un apoio específico para que teñan atención sanitaria, para que teñan transporte, para que teñan servizos de internet e para que teñan unha boa atención tamén no ámbito educativo. A segunda cuestión é apoiar a xente que ten proxectos para o rural. Apoiar proxectos productivos, non só de recuperación de terras agrarias, que evidentemente tamén, e de actividade agrogandeira, sino tamén outro tipo de proxectos que desarrollen pequenas empresas no medio rural. E logo eu creo que terceiro, temos que quitar do medio ameazas que poñen en risco o futuro do rural. E aquí temos unha, e que nos queren colocar unha bomba ambiental no corazón do rural do noso país, como é Altri, que significa poñer en risco a toda unha comarca que é das máis punteiras que hai en Galiza, como é toda a comarca de Arzúa a Ulloa, pero que tamén pon en risco miles de empregos na ría de Arousa, que é a ría máis productiva de Galiza, a pesar dos problemas que ten de contaminación. Entón, eu creo que hai un problema co rural que é un problema de modelo, porque se nos fixamos, hai moitos proxectos, non? Que son proxectos que queren extraer os nosos recursos para empresas de fora, que son proxectos de megaminería contaminante, das macrocelulosas, non? Das grandes empresas eólicas, que lles molesta que haxa xente no rural. Porque se non hai xente no rural, é moito máis fácil que esos proxectos podan ir adiante. E, polo tanto, eu tamén creo que temos que cambiar ese modelo e deixar atrás, pois eu creo que ese deseño que ten o Partido Popular, ao que desde logo lle moi funcional que a xente abandone o rural. Con que modelo eólico estaría de acordo o Bloque Nacionalista Galego? Bueno, nós aí temos unha cousa moi clara. Temos que descarbonizar o noso país e ir a enerxías renovables? Sí, pero eso non se pode facer a calquer prezo. Porque o que non pode ser é que dentro do Estado se manteña un esquema
no que Galicia é unha terra de sacrificio para que en Madrid teñan enerxía barata. Eu creo que nós non podemos aceptar ese modelo baixo ningunha circunstancia, porque fíxate, nós xa estamos cumprindo os obxectivos que marca a Unión Europea para o ano 2030 en enerxías renovables. Entón, nós non sei por que temos que pisar ese acelerador, porque non se está pensando no interese de Galiza cando se defende iso, estáse pensando no interese das eléctricas, non? Esas eléctricas que sabemos que logo o Partido Popular e o Partido Socialista utilizan as portas xiratorias para colocarse nos seus consellos de administración. Entón, nós que decimos, enerxía eólica, sí, pero ao servizo de Galiza. Eso que quere decir? Que temos que planificar o mix enerxético, que non é só eólica, que hai moitas máis renovables que podemos utilizar, facelo en función das necesidades que ten a sociedade galega e con un retorno económico para o noso país. Porque non é só unha tarifa eléctrica galega, é tamén que moitos desos proxectos non teñen por que desenvolvelos as grandes enerxéticas e que se poderían desenvolver vinculados a proxectos que xeneren emprego no noso país. Que apostemos porque esa enerxía, os recursos que xenere, se quedan en Galiza. E non só temos que falar da enerxía eólica, porque, por exemplo, agora aquí tamén se quere poñer en marcha unha mina de litio, que xa foi, por certo, desbotada no seu momento polo impacto que tiña a nivel da contaminación nas augas. E fíxate, esa fábrica de batería, ese litio non é para desarrollar ningún proxecto industrial en Galiza, é para poñer unha fábrica de baterías en Zaragoza que vai a xenerar miles de postos de traballo. Entón, aquí os proxectos extractivistas que o único que nos deixan son problemas medioambientais a medio prazo, pero a creación de emprego de calidade e o desarrollo industrial vai para outras partes. Nos, desde logo, con ese modelo non podemos estar de acordo, porque tamén creemos que os galegos e galegas temos dereito a que en algún momento se pechen os ciclos productivos e a que a explotación dos nosos recursos se teña en conta cal é a perspectiva de Galiza, non única e exclusivamente os intereses de outras zonas ou as ansias militaristas que tamén están detrás de moitos destos proxectos e que creo que non van traer nada bo para a humanidade. Entón, xa podemos confirmar outro segundo espazo con máis preguntas, pero temos que rematar este primeiro, vale? Unha última pregunta, se vos parece, unha última cuestión. Antonio, Carme, e así imos xa rematando este espazo. Eu tiña aquí apuntada, pero por si... Tiñas moitas, pero Eso hai por máis. Temos moitas máis. Aquí notase a diferencia de xeración, que hubo con papel e ela con móvil, que é de papel e bolígrafo. Bueno, a mí tamén me gusta tomar notas en papel. Eu sou moi de tomar notas. É unha pregunta un pouco corporativista, pero tiña ganas de facer ya. Se estuvera no goberno, podería resistir a tentación de invadir militarmente os medios de comunicación públicos? Eu invadir militarmente nunca nada. Eu sempre a favor da paz. Era unha especie de metáfora ou símil. No, eu aí pacifista sempre. Xa me entendo o que digo. Sí, e eu tamén o digo nese mismo sentido. Eu creo que temos, como sociedade, que avanzar en valores democráticos. Porque estou convencida de que eso nos fortalece a todos e a todas. E na política o curtopracismo fai moito mal. Creo que fai moito mal en moitos ámbitos, non? E a mí me parece moi preocupante a situación que se está producindo nos medios públicos galegos, porque realmente o Partido Popular colonizou os medios públicos galegos convertíndoos no seu aparato de propaganda. E tanto é así que aquí temos, eu creo que a protesta de profesionais dese medio máis grande e durante máis tempo de todo o Estado, como son os venres negros, non? E mesmo acabamos de ver como no inicio desta legislatura, cando o Partido Popular tiña que pactar, porque así o decía a lei, o novo director ou directora da CRTVG, o que fixo foi non pactar e cambiar a lei para poder seguir designando a dedo e manter o control dos medios públicos. E eu creo que os medios públicos teñen que ser de todos e todas, non poden estar ao servicio da estrategia partidista do Partido Popular e, ademais, agora mesmo que estamos vendo é como a Televisión de Galiza está nuns niveis de audiencia que son pésimos, porque cada vez hai menos galegos e galegas que vexan a nosa tele porque non se sinten representados. Entón, eu creo que temos que ir a un modelo onde os medios públicos representen a pluralidade da sociedade, se escoiten todas as voces e representen o país, que é moito máis que a política. Moito máis que a política. A política, evidentemente, ten que estar. O que non pode ser é que, como está pasando agora, vamos,
que vexamos tertulias absolutamente colonizadas pola dereita e pola extrema dereita en Galiza, onde non hai unha senda comunicativa galega, onde non hai voces que representen a pluralidade da sociedade e só se escoite unha única opinión, que é a do Partido Popular. Eu creo que iso vai en contra dun funcionamento democrático dos medios públicos e vai en contra da propia televisión galega, porque o que está pasando neste momento é que cada vez menos galegos e galegas, cando encenden a pantalla, marcan ese botón. Creo que para unha tele que nos costa máis de 100 millóns de euros, pois poñela ao servicio do Partido Popular é un aparato de propaganda moi caro. Carmen Chau, a derradeira. A derradeira, vou facer dúas en unha, así para estirar un poquinho máis. Bueno, non me gustaría rematar esta entrevista sen falar de algo que para todos os galegos foi moi duro este verán. Unha situación que se repite cada pouco tempo. Foi triste para os que abordamos a información, pero sobre todo para aqueles que estaban ali, non? Foi realmente tráxico, moi tráxico. Sen buscar culpables, gustaríame que me des o seu diagnóstico, digo eu sen buscar culpables, pero gustaríame que me des o seu diagnóstico do que está pasando no monte galego, para que non se volva a repetir, aínda que penso que dentro de 2 ou 3 anos estaremos igual. Con esa liña, gustaríame tamén que me dixese como lle gustaría que fose Galicia dentro de 50 anos. Primeiro, coincido en que o que vivimos este verán foi unha auténtica traxedia. Estamos ante os lumes máis grandes da nosa historia, pero creo que aos que estuvemos pisando un pouco o que pasou, o que palpou, non só ardeu unha parte do noso patrimonio, tamén ardeu a seguridade da xente. E a situación que se viviu, eu creo que non debería de volver a repetirse. Tamén quero decir que non son nada optimista, porque o que vexo é que o goberno galego non aprendeu nada, non aprendeu dos lumes anteriores e non aprendeu deste, porque hai evidentemente que tomar medidas de fondo para cambiar a situación. E a resposta que deu o goberno e o presidente Rueda foi non estivo a altura antes, non estivo a altura durante e tampouco estivo a altura despois, onde prácticamente o que nos dixo é que non van a facer nada para cambiar as causas que nos levaron aquí. E nós que creemos? Pois que hai que ir, que detrás destos lumes o que se ve é que o abandono do rural é un problema gravísimo para o país e que hai que desenvolver unha política que potencie unha actividade nese ámbito. Segundo, que hai un modelo forestal que está fracasado e que ademais constitúe un risco xa non só para o territorio, sino tamén para a xente, que o primeiro que temos que protexer, as persoas. E, en terceiro lugar, pois que é evidente que tamén hai que operar cambios no dispositivo de extinción para prepararnos ante todo o que significa o cambio climático e estos lumes de nova xeración. Lamentablemente, pois a resposta do PP é ir na dirección contraria, non? E volvo a querer eucaliptizar máis o noso país, é un auténtico desastre. E o grave é que se non se fai nada, o que pasou é só un aviso. E isto están nos dicindo os expertos e, polo tanto, eu creo que aí debemos de operar noutra onda e ir a cambios máis estruturais. E como me gustaría a min que fora Galiza dentro de 50 anos. A mí o que me gustaría que fora un país con igualdade, onde as mulleres non seguiramos sufrindo violencia de xénero, onde non vexamos máis os mozos e mozas coller as maletas por falta de oportunidades e onde realmente se desenvolva pues, toda a riqueza e potencial que ten este país. Dame a min que dentro de 50 anos, bueno, xa nos pilla pero estaremos aquí, podemos estar aquí. Bueno, poder podemos, poder non é podemos, fácil. ¿no? Para velo e para ver se esa... Eu son optimista, estaremos. Ana Pontón, graciñas de verdade por querer participar neste formato que está comenzando, que seguramente pois sufrirá modificacións para ser máis resolutivo, para que sexa máis atractivo se cabe. Penso que foi, porque vostede fala con claridade, fala con seguridade, fala con convencimento. Penso que chegou a mensaxe, non sei se estades de acordo, Carmen e Antonio, de que ten unha que comunica moi ben a señora Pontón. Tablas ten tamén. Tablas ten. Polo tanto, penso que o agradeceu esta entrevista pois cun tempo prolongado, que non se soe dar moito nos medios, pero aquí en Radio Líder, afortunadamente, temos un oco, un oasis, para falar con calma, con respeto, de tantos temas que preocupan. Falamos de vivenda, falamos do rural, falamos da nosa terra, ao fin e ao cabo, da nosa vida, no presente, e intentar mellorala no futuro.
E a ferramenta da política é fundamental, é protagonista no día a día. Estivo a gusto, señora Pontón? Bueno, eu encantada, xa deseando a segunda parte da entrevista. Falamos así co que- gabinete de prensa para xa buscar unha segunda parte porque quedaron moitísimos temas. Carmen Chao, moitísimas grazas de verdade por participar, compañeira de Antena 3 en Galicia, compañeiro Antonio Lodeiro, mañá ás 8 da mañá, facendo un análise da entrevista mañá. Comezarás cunha especie de editorial. Algo comentaremos, Vale. sí. Nada, graciñas a todos, a parte técnica, evidentemente, a xente de produción, a todo o equipo desta humilde emisora de radio que pretende pois crear contidos de interese para o conxunto da cidadanía, para os nosos ointes e para aqueles que non o son, que afortunadamente, pois, gracias á entrevista de Ana Pontón, pois se suman para ver que dixo a líder da oposición en Galicia. Moi pronto estaremos aquí de novo, tentaremos, estamos traballando para que sexan outros líderes políticos os que nos visiten, o gallá, teñamos unha resposta afirmativa do PSDG e tamén do Partido Popular para dar voz aquí sí a todas as forzas políticas e para escoitar con tempo a todas as súas propostas para mellorar a nosa calidade de vida. Graciñas a todos e ata a próxima, aquí nos almorzos no Gran Hotel Los Abetos en Santiago de Compostela.